A Festa da Vendima é outra das actividades nadas ao abeiro da Cidade Europea do Viño que Cambados repite este ano. O éxito da primeira edición animou o Concello a apostar por esta cita. Se celebrou por primeira vez un evento para recoñecer o traballo das viticultoras, das mulleres e dos homes que traballan no campo, que traballan nas viñas durante todo o ano e que é aí precisamente onde empeza todo. Pois todo é no turismo, a Festa do Albariño, todo o que ten que ver co mundo do viño pois empeza precisamente na terra, empeza no campo, empeza nas viñas e pois o que tratamos con este evento é recoñecer unha traxectoria. Os protagonistas da homenaxe serán 5 homes e 5 mulleres viticultores das 5 parroquias cambadesas. Será o sábado 13 no Auditorio da Xuventude e eles serán os protagonistas. A Festa do Albariño está moi enfocada, moi encamiñada a premiar e a recoñecer as adegas, tamén o traballo dos enólogos, e a nós nos parece este pois un evento fundamental pois nunha comarca, nun concello onde temos dúas cooperativas, onde hai pois moitos centos de familias que se dedican ao cultivo da uva, e para nós é moi importante pois agradecerlle todo ese traballo e agradecerlle toda esa dedicación, implicación e compromiso. O evento arrincará ás 8:30 da tarde. A homenaxe aos viticultores servirá como peche do acto. Antes intercalaránse actuacións de Manso e Amigos do Grupo Teatro no Garaxe e do monologuista Sergio Pazos. Estará conducida pola presentadora Yolanda Vázquez. A gala vai ter uns guiños moi especiais, moita presencia do que é a vendima, do que é o viño albariño. O repertorio está enfocado a xente popular, digámoslo así, para que incluso participen nos estribillos das cancións e o pasen ben, que é o que é o noso objetivo. Van a ser 3 pezas variadas, van a estar en 3 estilos diferentes e, bueno, sorprender non imos sorprender, o que esperamos é non decepcionar, nada máis. Tamén haberá referencias á primeira festa do Albariño de Cuxhaven. De feito, o Concello entregará cada as súas placas ás adegas gañadoras desta primeira edición. A Mancomunidade do Salnés, pola súa banda, faralles entrega duns diplomas.